Hoy hoxe temos outra visita, e ademais outra visita de alumnado do Blanco Amor. Neste caso son, non sei se o digo ben, creo que sodes de terceiro. De que grupo de terceiro sodes? Moi bons días a todas e todos. Que casualidade, veñan de segundo outro día e veñen de terceiro hoxe tamén. A ver, temos a Astrid, a Ariadna, a Abril, a Iago, a Daniel, que veñen acompañados de outros compañeros e compañeras. Hai algúns máis tímidos que prefiren non falar. Veñen coa súa profe, que é Rocío Pérez. Veñen tamén con máis profes que viñeron, que xa falaron outro día. Bueno, hai que falar un poquinho todos. É a primeira vez que estades na radio. Moi bons días. Sí. A ver, Abril, por exemplo, que é a que se sentou no sillón de conductor de director do programa. É a primeira vez que falades así por un micro? Sí. Sí? E que tal? Bien. Sí? Como, sí. Que pasa aquí? Que estou falando pola radio, non? É a primeira vez que acudides a unha emisora como profesional, digamos, non? Sí. E que vos chama máis a atención? É como esperabades ou non? Un pouco, sí. Sí? Vos atrae isto da radio, da comunicación, ou é un tema que non... Sí. A ver, Ariadna, que está aí tamén cadriña, vos gusta isto da radio? Que vos parece? Sí, a ver, está ben. Entón, o sea, mola. Entón, que é o que máis mola da radio? O tema de falar, pero claro, se vas a falar a radio, a ver de que falamos, non? Claro, o sea, tamén depende de los temas de los que hables. Vos que vos parece temas para sacar pola radio? De que, si puderas facer un programa, de que o faríades? A ver, por exemplo, un programa de música, un programa de actualidade, un programa de deportes. Un pouco de todo. A ti que te gusta máis de todo? O sea, ti presentarías un magazine, un programa destos que hai de todo, ata música. E a compañera Astrid, que está aquí al lado, a ti de que te gustaría facer un programa? Te gustaría facer un programa de radio? Podría ser. Te parece bonito o tema da radio? Sí, a ver, está bien. No es algo que pienso mucho, pero sí está bien. ¿Y qué te gustaría hacer, por ejemplo? ¿Un programa de qué? Pues un poquito de todo, en verdad. También otro magazine, ¿no? Sí, un programa de estos, tipo La Revuelta, ¿no? Sí. ¿Sí? Ah, mira, caramba, sí, hombre, La Revuelta, pues claro. ¿Y Yago, que es otro compañero que está aquí? A mí me gusta más el tema de deportes. ¿De deportes? Porque en mi vida soy muy deportista y me gusta mucho, sobre todo deportes de contacto o de pelota, me gusta bastante. O sea, deportes de equipo, bueno, de contacto é máis individual, non? Claro. E que é máis difícil? O tema de un deporte no que tes que ter certa sintonía cos compañeros para que todo saia ben, ou un deporte individual no que depende de ti, pero claro, tamén o mellor é máis sacrificado, non? Para min é mellor os deportes de individuales, porque eu sei que se teño a culpa de perder é culpa miña, non dos demais. O digamos que o éxito depende máis de ti, o éxito ou o fracaso depende máis de ti. E que deporte te parece que ao mellor non está, que non sae moito nos medios? Hai algún deporte que a ti te parece que debía ser, é demasiado minoritario, que debía ter máis difusión? En España agora mesmo está crecendo moito o boxeo. Eu son boxeador, gustame bastante. Está crecendo moito. Pois tes cara de bueno, non tes así cara de duro, Sí. E o sea que ti tes mala uva, cara se mete contigo, non nos podemos meter, non? É difícil o de boxeo de duro. Está moi de moda, non? Mais ou menos, eu empecé hace un ano e 2 meses por aí. Está bastante ben, a mí gusta moito. Sí, bueno, pero non vas pegando a xente por aí, non? No, solo en el ring. Bueno, eso bueno. E tes ao teu lado a Daniel. Daniel non é boxeador, non? Sí, tamén. Ah, tamén? Aunque tamén fago outros deportes de contacto. E que outros deportes faz? Fago jiu-jitsu, lucha olímpica e tamén un pouco de muay thai. Caramba, e tes tempo para estudiar? Sí. Adestras todas esas especialidades, é dicir, que cada semana terás que ir a... Todo eso. Claro, pero tamén teño a axuda do meu tío que tamén controla moito destes deportes. Bueno, tamén estás ben asesorado aí, non? E te parece, como dicía Iago, que teñen a suficiente difusión, que saen suficiente nos medios ou non? O boxeo, por exemplo, que eu creo que agora está tenendo un crecendo, ¿no? na radio e na difusión, pero non creo que ten o que se merece. O mellor nas teles aparece, o mellor hai agora unha especie de eclosión da loita destas
a mí eu me perdo con estas asociacións de loita que hai agora, non? Hai tantas VMF, VFM, hai un montón delas, pero máis orientadas case ao espectáculo que ao deporte en sí, non sei como vedes vos. Claro, están dirixidas para a facturación de dinero. Tampouco queren dar espectáculo para conseguir esta suma, pero eu creo que por encima desto propoñen o deporte. Bueno, e ti, se puideras facer un programa na radio, tamén o farías de deporte ou sí, ou de outras cousas? Eu o faría como Astrid ou Ariadna, e o faría moi variado tamén. O sea, te gusta máis un programa no que se poda falar de moitos temas. E vos cando, por exemplo, nos programas magazine, acabamos nos de ter, pois hai un pouquiño unha tertulia, de que falaríades? De que falades normalmente? Ou estades co móvil cando estades con xente xuntos, estades co móvil e non falades entre vos? A ver, é verdade eso que decimos os maiores, que estades co móvil e que non vos falades cando estades xuntos? Ou é mentira? A ver, vamos a aproveitar esta tertulia que facemos hoxe. A ver. Depende da persoa, o sea, no meu grupo hai un que sempre está co móvil, que parece que non pode despegarse del. A mí ponme nervioso, por exemplo, porque estou falándolle está o seu sempre. E vos cando estades así con amigos, estades todos co móvil mandando cositas ou os falades entre vos? Lo mismo pues que decía Yago, que depende, o sea, no depende de la persona, pero también depende de con quién estés. Si esa persona ten o hábito de ter o móvil non despegarse. Pero é certo eso que pensamos os maiores, que pasades moitas horas co móvil o día ou non? Sí. ¿Qué dice Ariadna? A ver, ¿qué dice Astrid? Perdón. Pues a ver, depende, porque a ver, si tienes, por ejemplo, yo qué sé, un día ocupado y tal, pues tampoco vas a estar todo el día con el móvil porque tienes más cosas que hacer y tareas y demás. No, pero eu falo do tempo libre. Claro, cando estás ocupado non podes estar co móvil. Pues a ver, yo por ejemplo no suelo estar tampoco todo el tiempo con el móvil, porque pues cuando tengo tiempo libre pues lo realizo para otras cosas, para leer, dibujar, practicar vóley y tal, no siempre con el móvil. Pero cando estades en reunións, entonces non é certo eso de que estades tanto con el móvil cando estades falando. Ahora estades inmóvil, evidentemente, pero isto non é normal velo cando hai un grupo de rapaces e rapazas. Bueno, e a profe que di? Lle deixamos que fale a profe un poquinho. A ver, a Rocío Pérez, que é a profe de matemáticas Medín, e que hoxe ven bueno, un pouco de representante do profesorado. Rocío, que tal? Moi bons días. Moi bons días, que tal? Que tal se leva a facer unha actividade como esta e salir un poquinho da rutina con os alumnos? Pois moi ben, porque eu creo que é necesario tamén, aparte de estudar matemáticas, tecnoloxía, outras cousas, sair un pouco a vida real e ver que hai aplicacións, no, do que vemos na clase, aunque moitas veces non se ven, nos oficios reais, digamos. E dentro do que a perspectiva que teñen eles e elas da actualidade, eu decía, bueno, estivestes algunha vez nunha emisora de radio, non sei se o tema da radio e os medios, digamos, convencionais hoxe en día comezan a ser un pouquiño para eles estranos, non? Porque tan acostumbrados a utilizar o móvil e o ordenador e internet para relacionarse, ao mellor este tipo de oferta audiovisual é menos común. Ti que perspectiva tes que estás en contacto con eles? Sí, eu penso que tamén a xeración incluso anterior a miña, eu xa noto diferencias entre meus pais e eu. Eu, por exemplo, utilizo moito menos a radio que meus pais, eu penso que eles incluso menos que eu, no? Entón, por eso digo que está ben ter contacto con esto para saber que hai outros medios que existen e que podes usalos e son interesantes. E cando lles propoñedes a eles este tipo de actividades, como reaccionan? Lles gustan? Sí, eu penso que sí, hai xente que tira moito da pereza e da preguiza e non quere un pouco sair do instituto, pero logo eu penso que se o faz sempre é positivo para eles e alegranse. Bueno, e tendes moitas saídas deste tipo así durante o curso, porque claro, isto é un complemento de non estar todo o día mandando estudiar cos libros, é dicir, isto é a aprender a vida real, como dicías antes, non? Sí, o malo é que hai moito contenido curricular nas clases, entón non podes estar sería positivo facer máis, pero é moi difícil porque perdes moita, bueno, non perdes, non, pero bueno, sí. Na clase, digamos, é necesario o tempo para dar todo o currículum que necesitamos, e logo os distintos profesores pues tamén pensan nesto. Pero bueno, eu vexo que moi interesante e sobre todo para variar un pouco a rutina que para todos é bo.
Bueno, ahora están a rematar o curso, ¿no? Sí, por eso estamos moi cansos todos. E como que vos queda ahora, por exemplo? De tempo? Estamos rematando Sí, maio. 4 semanas. Están a piques de todo exames ou non deixades os exames para o final, como é? Bueno, máis ou menos os exames finais están a 15 días de acabar o curso e logo o tempo que resta son as recuperacións, para nós, para os profes facer medias, tema un pouco papeleo, e para eles un pouco as últimas semanas que son tamén bastante duras porque están moi cansos, xa, normal. E a profe falou algunha vez pola radio ou é a primeira vez? É a primeira vez tamén. E que tal a experiencia? Moi positiva, sí. Non morreu ninguén, non? Nada. Bueno, pois teño que agradecer a Rocío e tamén pois a Astrid, a Ariadna, a Daniel, a Iago, a Abril e a todos os compañeros que, bueno, pois que quedaron aí detrás caladiños, que non lles apetecía tanto falar, que nos viñeran a visitar hoxe. O digo en alto, son de terceiro do Instituto Blanco Amor, que quede ben claro, están aquí representando os seus compañeros e compañeras. Gracias por vir a visitarnos a Radio Culleredo. Gracias a vos. Gracias.